Esta mañá celebrouse o primeiro sorteo da campaña de Nadal 2025 na Asociación de Empresarios de Ribeira. Con máis de 2000 tickets rexistrados na web, a participación foi un éxito rotundo. Os premios, un total de 1000 euros en metálico, 10 entradas dobres para a pista de xeo e 100 euros destinados a Cáritas foron os grandes atractivos. O primeiro premio de 200 euros foi para Sergio Ballesteros Torrado, do Bar a Fiestra, mentres que outros tres premiados recibiron 100 euros cada un e vales de 50 euros foron sorteados entre diferentes establecementos locais. Hoxe sorteanse 1000 euros repartidos en vales de 200, de 100 e de 50 euros e tamén 10 entradas dobles para a pista de xeo. A campaña incluía tamén 10 entradas dobres para a pista de xeo, co obxectivo de fomentar o comercio local nestas datas tan sinaladas. Dende a asociación aseguran que os gañadores xa poden pasarse a recoller cada un dos premios. Nos agora vamos a contactar con eles polo teléfono que poñen cando se registran e xa poden vir cando queiran a recollelos para gastarse. Aínda quedan 4 sorteos máis, sendo este o primeiro dunha campaña chea de sorpresas. Se fixemos o primer sorteo da campaña de Nadal, son en total 5 sorteos cada semana e o último é despois de Reis, onde se van a sortear aí 2000 euros. A partir de mañá, os gañadores poderán recoller os seus premios na asociación e seguir desfrutando das ofertas nos negocios participantes. O éxito desta actividade está subliñando o compromiso social do comercio local e a súa relevancia para dinamizar a economía da vila durante o Nadal.